Benvidos ao campo de exterminio. A súa dereita poden contemplar as enormes naves, onde serán encadrados e sometidos a todo tipo de vexacións e torturas. No centro, por ese carreiro, poderán transitar coas cadenas nos pés, facendo xirar a noria infinitamente. Ollen para atrás, porque por onde viñeron e de onde viñeron xa non voltarán. A cúpula gris tapa o ceo, e a esquerda están as cámaras onde se les suministrará oxígeno e gas, a partes iguais, para que podan aturar o tempo conveniente, mentras van construindo a súa destrucción. Finalmente observen os sumidoiros, por onde serán evacuados a unha especie de simulacro de inferno. Agardamos que a súa instancia sexa do máis satisfactoria e que disfruten, ou non tanto, do espectáculo desta grande atracción. Miserianos de miseria, facede ben os morridos, que do pan pum como negras, que do pum pan como negros. Hai unha galega en Venus. Débiles fortificados nas contradicións, desfavorecidos polo privilexio da marxinación, isolagados polo dominadores en dominio, inconscientes pola cultura de masas da ignorancia, ignorantes do tecido industrial e neuronal, quebrados de cabeza, doutrinas e sen fe, protosuicidas como gallinas de desesperación, adiante e atrás como os caranguexos humanos, trabados pola tapasería de seguridade, rodade polos acantilados, tirade pedras aos avións, amolares e incisivos descuartizadores de voz, irradiar nubes de inmisericordia nos sumidoiros, infame retrógrados con apósitos no peito, desangrados corpos, regambedas paredes, subidos falgados, paisanos socos, dormide máis de 24 horas, rezade se vos comprace, espirrade polo mesmo, ateigarvos de virus ou non o farades, mostrar a determinación de non mostrar nada, non finxades as vosas doenzas, sudade polas arterias e as orellas, para que poidan ver, ou non, o voso terrorismo, e cando ascendades a loucura, non vos esquezades de baixar. Estaramos agradando no remanso da normalidade millóns de condóns de zapatos recambiables.